palabras antes de dar paso a Xulia, a Antía e a Emma, benvidas as tres tamén. Bueno, un placer estar hoxe aquí. A última vez que nos vimos as caras foi con Elena Villarcaneiro, que estabades aquí, recordadle coa súa poesía mínima, foi o 21 de marzo, se non recordo mal, que era o Día Internacional da Poesía. Nós somos unha editorial que publicamos pouca poesía, facemos poucos títulos ao ano de libros de verso, pero procuramos que sexan libros que digan algo distinto, que haxa neles unha selección especial, non? Dentro desa pouca poesía, pero continuada, que facemos, está o premio, o certame literario de Vilalba, que é un premio que, ainda que é histórico, estaba hasta hai pouco tempo moi agochado na comarca, non? Moi centrado en premiar a autores e autoras da comarca, e abriuse, non sei se despois de entrar nós, desde o ano 13 que somos os editores do premio, entrarnos na edición, como editora colaboradora co Concello para sacar adiante este premio, que se abriu un pouco máis, se publicitou e puideron participar nel voces como a de Emma Pedreira deste ano pasado, que foi a gañadora do último certamen, non do último, que este ano xa se fallou, senón do ano 2017. Que nos fai moi felices porque temos a oportunidade de ter a Emma con nós, que é unha voz moi singular, chea de forza, de reivindicación, e neste libro é un exemplo do que digo. O libro chegou a nós, como digo, despois do fallo do premio, e sucederon unha concanetación de fortunas pequenas que fixeron que agora teñamos un libro ilustrado bilingüe para presentarvos ante vos, ilustrado por Xulia, que estaba con nos facendo aquel mes de marzo, debe de ser, non? Marzo, abril do ano pasado, na primavera, facendo prácticas dos seus estudos de Belas Artes, que finalizou en Granada este ano pasado. Pasamos o poemario co que estábamos empezando a traballar, e dixemos Lete a esta poeta a ver se suxire algo para ilustrar, non? E o resultado o tedes aí. Ela enseguida captou e se introduciu no fondo contido, nos retos que plantea Emma nas reflexións nos seus versos, e sublimou o libro xa de por si ben atraente, non? Despois foi decisión de Emma captar novas lecturas, novos lectores fora de nós, e esa é a idea, a vocación deste libro bilingüe, primeiro na súa xa dilatada e ben premiada carreira literaria. O libro intenta achegarse a outros espazos, estamos como obriga que temos de editorial comercializadora, distribuindo fora, chegando a todo o Estado español, e mesmo con cautela, pouco a pouco entrando tamén nunhas pequenas portas que se nos abren no mercado hispanoamericano en Buenos Aires, onde intentamos que algúns dos nosos títulos empecen en algunhas librerías, como Ateneo e alguna outra, a estar presentes. É a nosa obriga ao ter con nos a Emma e ao darlle toda a visibilidade que podemos darlle a un libro como antídoto. Pouco máis dicirvos, agora falarán do contido deste enorme poemario que plantea moitos retos, plantea medos. Este medo que pequeno estou lendo na contracapa da obra. Non é unha terapia, a escrita como terapia, para sair das simas, e iso é un libro que busca comunicar, e iso é algo importantísimo na poesía, desde os haikus, que a veces como que está recollido nesa contra, unha especie de micropoema, chamarlle haiku, ata a poesía en prosa ou as grandes métricas que tamén planean polas páxinas, pois é un libro que nos plantea moitos medos e tamén moitas saídas, aínda que ela non sei se as plantexou así, pero ten moitas saídas, porque a terapia é eso, sair dos pozos, e a escrita permite eso. Ben, como digo, é unha sorte para nós, felicitamos a Emma por este traballo, sabemos que ora vai ter uns meses de outono ben ricos en promoción, porque ten aí novas obras premiadas tamén a piques de sair á rúa, e este libro esperamos que tamén entre nese fondo traballo de promoción e de divulgación que faremos conxuntamente aquí nas próximas citas na que nos encontremos. Moitas gracias por estar aquí, e deixo a palabra a Xulia para que vos fale do seu traballo de ilustración. Bueno, buenas tardes a todos, disculpade pola tardanza, que tardei un pelín.
Bueno, que contaros, pois iso, como dixo Quique, pois a miña experiencia foi gracias a unhas prácticas que fixen con él en Alvarellos. Bueno, que me colleu así como un proxecto que non me esperaba, pois ilustrar poesía, non? Que a verdade que non son lectora habitual de poesía, para mí foi como, xa non son un reto persoal, senón tamén un reto profesional. Bueno, a primeira lectura que lle din o texto díxome pois temblando, non? Que deime como vou ilustrar eso. Non vía por onde collelo, a verdade, que chocoume moito. E pouco a pouco, pois, lendo o texto, o meu proceso creativo tratase un pouco de coller as ideas principales do texto, as ideas principales do proxecto que vou traballar. Entón, tratei de crear como unha especie de proceso evolutivo, unha especie de trayecto polo que eu me pasaba nese texto. Leveino un pouco ao meu punto de vista, un pouco como eu sentí o texto. Bueno, daí surxiron imaxes que para min debían ser suxerentes e transmitir sensacións, máis que simplemente mostrar algo figurativo. Bueno, alégrome moito de que a Emma lle gustase o traballo, gracias a ela foi así publicado coas ilustracións. E iso, tratei de mostrar ilustracións que fosen intensas, igual que o texto, e moi personales, porque no seu caso o texto que ela escribiu era personal, é moi íntimo, entón eu tratei de que as minhas ilustracións seguiran ese camiño, sempre sen intentar intervir no propio texto, porque para mí o principal era que o texto iba por unha parte e as ilustracións por outra, porque, como digo, era algo moi personal e quería que transmitisen sensacións, pero non que influíran directamente no texto, porque cada parte, a visual e a parte lida, ten a súa propia personalidade. E van moito da man, por lo menos baixo o meu punto de vista, tratei que así fose, pero sin intervir directamente, sen que interactuase no medio e cortase o texto. Tratei de que fose fluido e de que axudase, non de que fose un obstáculo. Bueno, teño aquí unhas láminas, pois despois ao final algún vos interesa acercaros a elas e queredes algunhas. E pola miña parte, non sei se calquer cousiña se me quixeres preguntar, estou aquí aberta para que preguntas. Vale, deixo vos con Antía. Eu, primeiro de todo, quería agradecerlle a Emma que contase comigo para acompañar aquí hoxe por varias cuestións que iredes vendo co que vou ler. Disculpademe que lea, porque hai moita intensidade, moita potencia, non tanto nas miñas palabras, senón neste antídoto, entón marqueime aquí como un pequeno camiño para non despistarme. Grazas a todos vos, tamén a todas e a todos pola vosa presenza, porque é bonito ver como a poesía segue convocándonos e reuníndonos. Idesme permitir dúas partes na miña intervención e titulala cun prosaico dous xeitos de dicirche o mesmo. Nun primeiro momento falarei deste antídoto e da poética de Emma Pedreira, como xa o fixen en outras ocasións, por respecto e rigor de quen estuda a obra dunha das autoras máis enlleiras do noso sistema literario. A continuación, falarei desde o afecto da lectora amiga, que comparte barrio, inquedanzas e loitas, ademais do agarimo por calquera letra e páxina impresa. Vamos entón, podía preguntarnos que parte queredes antes ou despois, pero bueno, empezamos pola que teño marcada como primeira. Dicía eu nunha recensión que escribín hai bastante tempo, concretamente cando saiu o prelo o libro das mentiras de Emma, que era unha chega que irrompía con forza como contedor de experiencias en feminino que fornecía ao lectorado de novos prismas desde os que contemplar a realidade. Volvo estas palabras porque seguen a resultar axeitadas para tentar definir calquera chega que xurda da man da poeta, mais pasou o tempo, e agora podo matizar algo esa afirmación. A escrita da poeta segue a fornecernos de novos lugares desde os que ollar, mais tamén reforza a idea
de que non só existen prismas diferentes desde os que observar, senón que son múltiples tamén as realidades, tantas como experiencias vividas e tantas como suxeitos protagonistas. Dependendo do lugar que ocupamos e do momento que vivimos, seremos quen ou non de velas. O antídoto enfróntanos a un proceso, unha realidade recoñecible para moitas, afastada para outros, pero que nunca pode ser percibida con indiferenza. A intertextualidade no antídoto de Emma adquire unha nova dimensión. As voces de Banana Yoshimoto, de Isla Correllero, de Anne Sexton ou de Joyce Mansour, entre outras, e a presenza de personaxes femininos moi cuidados por ela, como a Raíña Mab, que sempre recoñezo, ou Ofelia ou Desdémona, acompañan neste caso a unha falante lírica que confía na súa presenza eterna e a recoñece como a cubillo seguro o que regresar despois de calquera dúbida ou embate. A poesía de Pedreira neste antídoto atende os efectos da vida e da soidade no corpo, os golpes que non se ven e tamén as feridas visíveis, mas tamén atende aos efectos do paso do tempo neses golpes, nesas feridas, isto é, a súa transformación en mazadura e cicatriz. Percibo, entón, antídoto como un lugar e un tempo. Primeiro, un lugar, o lugar que a poeta erixe para converter en palabra o que non é sinxelo de nomear. Neste lugar faise inventario de miserias e versifícanse para mantelas a raia. Condúcenos por este lugar unha falante lírica soa e marcada, unha muller Frankenstein en reconstrución, que amosa cada unha das peles, decepcións e frustracións que a conforman. Eu non podo máis que escoitala e darlle a man. Dicía tamén un tempo. Antídoto é un tempo en avance, que non implica mudanza nin cambio. Por iso, unha estrutura en punto e seguido e a imaxe das dúas veces na mesma pedra da que falamos. Non é casual que a última palabra do libro sexa nada. Mais a esperanza nesta obra percíbese dun xeito violentamente distinto, non no seu contido, eu non a topei, quizáis vos a topedes, pero sí na súa propia xénese. Distínguese unha esperanza externa, a da muller que se mira ao espello e nos lanza palabras espidas e sen enfeites. Tal e como dicía a escritora brasileira Clarice Lispector, até cortar os propios defeitos pode ser perigoso. Nunca se sabe cual é o defeito que sustenta noso edificio inteiro. Cambiamos defeitos por medos ou dúbidas. Por iso os versos deste antídoto resultan tan necesarios e suxestivos, porque a partir deles xorde a reflexión sobre a importancia de recoñecernos tamén na adversidade, porque fan visible a vulnerabilidade e así podemos recoñecela como vínculo que en ocasións nos iguala. Vai agora a segunda parte, desde outra perspectiva. Emma enfócame sempre as sensacións máis intensas e poderosas, neste caso tamén as devastadoras. Imaginoa no seu cuarto propio, ese cuarto compartido co cotián, como de moitas, rodeada de libros, e cunhas gafas de taxadora de obxectos antigos, desas que amplían e enfocan a perfección engrenaxes, materiais e calidades. Como vedes, a nosa poeta non gasta tinta nin linas. Ten un estoxo pequeniño con todos os seus apeiros imprescindíveis, unhas boas tesoiras, para recortar papéis de diferente procedencia, porque os seus textos, ás veces, son colaxes de voces e lecturas que a removen. Tamén unhas pinzas de disección, os que aparta peles mortas, ata chegar ao cerne das palabras. Creo que ten tamén posits, con milleiros de tentativas de definición da palabra corazón. Agulla, fíos e tanzas, coas que coser as feridas. Na súa mesa de traballo non hai ningún reloxo antigo, nin insectos de extraña procedencia. Emma selecciona os medos e as dores, compartidas ou exclusivas, e manipula a materia máis negra e fumegante que ás veces pode interromper as nosas vidas. Un fume que invade tamén a portada e o interior do poemario grazas á sensibilidade da ilustradora Xulia Nieto Pereira, non contaba con ter aquí, así que aí vai.
Desa manipulación do fume xorde ese antídoto. A demostración de que a linguaxe poética é a única capaz de rexistrar o que moi poucas veces se nomea, e tamén o proceso de poetizar o que incomoda e doe, o que acontece cando a vida manca e ninguén escoita. Un acto de valentía este antídoto. A escrita fálanos da ferida. A escrita descóbrese tamén como a cura. Que así nos sexa sempre. Grazas. Y ahora que se dice. Bueno, esto, os agradecimientos cada vez que presento un libro, cada vez que vengo a esta casa, cada vez son más grandes, porque he tenido que daros las gracias a todas y a todos por estar aquí conmigo, que sei que estou moi pesada, que veño cada 2 por 3, e iso que tamén teño que agradecer o que me abrades tantas veces ao ano as portas desta casa onde sempre quero estar, porque non se me ocorre sitio mellor que falar das cousas na casa e da xente que considero amiga e familia. Moitísimas grazas á Asociación Alexandre Bóveda, a María Xosé Bravo, por sempre estar atentísima a calquera movimento poético, narrativo, ideolóxico, calquera cosa que fago para deixarme irromper aquí neste lugar, nesta casa poética. Moitísimas grazas a Quique por dar de esta maravillosa forma. Xa non imagino, nunca cheguei a imaginar a Antídoto con esta forma, con esta pel, con esta animalidade. Non me imagino de outra maneira. Creo que traballar con Alvarellos neste poemario enriqueceu-no moitísimo. Traballar con Xulia, ou que Xulia traballase comigo sen que eu estivese de corpo presente, foi moi importante, por iso agradezo e aprecio moitísimo que este aquí falando do seu proceso no libro. É moi importante visibilizar o traballo das ilustradoras, porque é o primeiro que vemos, é o primeiro contacto que temos co libro, non? Esa capa que nos leva a botar a mão o libro, ese acompañamento que fai aos textos, pero case ninguén les pon cara a esas ilustradoras, ou les pon voz. Cheganos con esas pinceladas, con esas imaxes, con esa outra escrita, esa outra interpretación do libro, pero non vemos como defenden ese traballo. Creo que é necesario facer ese man a man nestas presentacións, nestes espazos. O que dicía era así timidamente, que non creo máis no altavoz, que tedes as súas láminas, que veu con elas, é o seu traballo, dignamente expono no libro, pero tamén liberas no libro para que as queira mercar e levar e valorar o traballo individual, non prendido aos poemas. Moitísimas grazas a Antía Amarante, compañeira e amiga, que sei que é moi complicado cando lle pides a alguén que faga unha interpretación dun texto, ainda que sexa na crítica literaria, pero que aquí se mesturan moitas máis cousas, mestúrase unha complicidade e unha amizade que sei que ela non me vai dicir que non, e ao mesmo o libro doeulle, o libro mancouna, e fixo este esforzo que eu recollo con toda a emoción do mundo que vou dicir agora. Esta é a segunda vez que presento o Antídoto, sei que a primeira debería ter sido na casa, a segunda non era a terceira, porque a primeira vez presentei no Milarga, que foi a casa onde estes folios se fixeron libro, en Compostela hai unhas semanas que é onde este libro se fixo realidade, e agora estou presentando onde estes poemas, estas frustracións e estas feridas se fixeron poemario, non? Estamos seguindo como proceso inverso. Non me gusta moito falar da orixe do libro, pero creo que é necesario, sobre todo porque as persoas que estades aquí ides ter contacto directo co libro, non? E non entón unha cousa morbosa e explícalo noutro espazo. Se ou nunha entrevista ou o que fose, podes decir, bueno, pois isto é un enfrontamento que tiven a mí mesma nun proceso de dor,
a xente acudiría a comprar o libro con esta curiosidade e ese amor. Esa parte non me interesaba, pero agora que o tedes nas mans, que seguramente vos entedes nel, sí que me gustaría explicarvos que este libro non era un libro nun principio, senón que era unha terapia. Esta historia que se conta aquí dende dúas perspectivas, unha que é lineal e outra que dende o final cara ao principio, é algo real. Normalmente non me gusta facer biografía, autobiografía nos textos, pero isto foi obligatorio. É un texto antigo, bello, ten 10 anos, ven dun proceso de dor, de perda, de frustración e de peche de feridas, pero esas feridas houbo que abrilas, sacarles ese dano, sacarles ese brume, ese pus de dentro, limpalas e deixalas para curar o aire ou para coser. Como en todo o proceso de dano, cando decides que ti soa non podes adentrar ese dano e sair con Mendel, acudes a alguén que sí que saiba darche ferramentas. Esa persoa que me deu ferramentas a min dixome, escribe. Non sabía quen era, nen que eso xa facía moito. Dixome, o mellor que podes facer é esa frase tan nocenta de plasmar tus sentimientos en un papel. En vez dun papel escollí un blog, abrir un blog, cada vez que me erguía esa sensación de non poder co mundo, de non poder coas feridas, me impedía levar un día normal, abría o blog, escribía e isto é parte deste blog. Cando me considerei curada ou satisfeita co proceso sanador, pechei ese blog, borrei todo, recuperei eses textos e despois de repousalos moitísimo tempo, cando vin que xa non me mancaba falar de todo este proceso, volver, claro, nas presentacións, nos recitais, vas volver sobre eses textos, vas volver sobre os momentos que den eses textos. Cando considerei que xa non me mancaba, senón que podía chegar a outras persoas algo, non sei que, pero algo, pois decidí convertirlo en un libro e chamalo antídoto, porque creo que antídoto é a palabra que non está dentro de todo ese ciclo sanador, pero que antídoto propón algo curativo e definitivo, non? Un antídoto é algo que te preserva contra un dano. Sen intención ninguna, dicir isto os vai librar de ningún dano, pero sí que é un antídoto para non volver caer, e non volver sentirme, e non volver dar dúas veces na vida. Bueno, estou dando un pouco... Estou curada. Estou curada porque emprego a poesía e emprego a escrita como veciña. Tenho o meu botiquín de versos. Tenho aquí un arsenal como unha señora maior. E nada, todos os días tomo a miña pílula poética. Pero hai que esta vez non a tomei. Aquí, isto da calor. Derrete todo. Pensei que a liberdade era maior que a miña sombra, non este zulo tan preciso onde o meu bafo é espello e caricia, onde me escoito cara adentro. O faro destruído era inmenso, isto só é unha casca, unha pel suspendida a un mínimo segundo da primeira, un dobre casco onde reter as miñas fugas. Chámalle a este centímetro de ambulatorio, por aquí, dentro de min, camiño. Percorro os degraus que hai ata onde eu existo. Levo clavada nos dentes a chave que me deixou aí, a pegada dos dedos que me indicaron. Por aí vas. Se ollas de través, perderás os ollos. Eu non quero saber se é de lor ou de medusa, de quen son estirpe. Inmóvil obedece. Paralizada, saio cara a dele.
Volvo a estar pendurada da lingua. E así, as fantasmas non poden oldear. Non te decatas de que sobre a túa cabeza non son nin péndulo, nin fatiga, nin a sombra da miña estirpe suicidada. Volvo os caixóns onde dobrei o meu vestido de sorrir comigo dentro, e estas dobras contra os dentes non permiten o beixo. Fan capaz. Fan grolos de amargue baixada. Fan corvos coa substancia que eu choro. Cando marchas, volvo eu. Volve a que ningún dos dous queremos. Facer que non caia ninguna papa das árbores, que a quietude sexa tal que terme de sí neste momento, que non se desfaga a pintura que botamos sobre a cara cando estivemos a piques de caer. Eu, fronte a ti, sostiña a túa man invisible no fumo, ti recollías meus ollos nunha lata chea de cinzas e dedos. É importante non dicir nada. Xusto agora, ficar disfrazados de nus diante do medo, ou agocharnos, camiñar descalzos, sumarnos a chuvia, que nada mute esta quietude para que non salten sobre nós as bestas que nos asexan, para que non se mueva ninguna soa das fibras que invaden este perfecto silencio. Non son a Pinar que ti buscas. Teño unha cousa que dicirche agora que non nos facemos dano. Aos teus ollos faltalles limón. Non máis Elizabeth Siddal para que me performes. Non máis pérfida memoria das outras cabezas caídas da hidra que houbo se cadra en mí. Non máis vestidos de frenética estadía neste peirao, nesta retagarda, neste preciso intro en que desisto. Non máis cabelo trenzado de soga, Rapunzel convértese en justicia. Vela volvese Ofelia, o meu remorso faime xenias da mellor de Lor. Daquela, non máis voltas. E as vitaminas. Es necesario. Pero fan que recuperes a cor. Grazas, amor triste, por abandonarme no medio da primavera. Así, o sol secará a miña arxila apertándose. Golem sobrará para me ir recomponiendo. Grazas por ciscarme a carón do vento, porque me vine empotrado contra a rocha sendo cinza, xa e así, ningún dano. Grazas por arrombarme os anos mortos, xa ora non terei que reler cartas, xogar aos puzzles, remexer fotos, atopármonos en letra, debuxo ou sombra. Grazas tamén por ser do mar e ir marchando. Tendo en conta que eu son pouca montaña, pronto deixarei de divisar o barco. Farase formiga pronto, ti engolido dentro. Douche as grazas polo silencio nas miñas preguntas, porque agora podo preguntar polo calado e a ver se falas. Grazas polo espazo e polo tempo, pola aquela caixa de madeira absurda onde non gardábamos nada. Os nosos anéis durmen aí agora como os osos dun silencio, como nunha boda cobaleira. Grazas por non terme lido nunca. Así hoxe non me ves nas miñas armas nin no meu engado.
por non lerme agora mesmo, por ter tirado cara atrás do nome que me dabas como un manto e despirme para verme como o propio altísimo nome. Grazas. E se esperas, ou se ves, se marchas ou retornas, se nunca trou pepis a casa que non temos ou as pedras da miña cova, se volves ou non facer da túa man a cunca dos meus ollos, se te lambo outra vez o pelo cos dedos mornos cando ves o lindo a madeira, ou se o único que vexan no futuro sexan as túas costas. Grazas. Grazas por mí. Grazas por esta que son hoxe. Grazas.